A afección do Pontevedra encheu o campo do Bao, pero marchou decepcionada. E iso que o partido comezou ben pros granates. Dani Pendín fixo o 0-1 no minuto 8. Controlou dentro da área e rematou case caendo por mor da choiva. Sen embargo, tocou o suficiente para superar o porteiro. Pero pouco lles durou a vantaxe, porque só 10 minutos despois, no 18, Richie acadou o empate. Foi nun saque de córner e aproveitou unha mala saída de Orlando Quintana. Un gol que suscitou reaccións diferentes. O enfado de Castro Santos... Non encontro que se presumía igualado, non te podes deixar empatar nunha xogada absurda. E a sorpresa de Richie por ver a amarela o celebrar o gol cun sombreiro. Levo xa 2 anos aquí, era como che di tradición poner o gorro e tal, e non sabía que era sanción, ¿no? Dixo o meu árbitro que era motivo de tarxeta amarilla, pero, bueno, son cosas do fútbol. O Pontevedra, o máis necesitado dos dous, quería rachar coa xeira de 8 xornadas en gañar e atacou máis e tivo as mellores ocasións, como esta testada que fallou Dani Pendín. La verdad que es un error grande mío, que lo que menos tengo que hacer es cabecear al medio, tenía que haber cabeceado a un costado. E o derbi rematou en empate. O Coruxo segue cómodo no medio da táboa, mentres que o Pontevedra queda a 4 puntos da promoción e a 6 da permanencia.